se prescindiu na primeira fase? Pois, esa é unha cifra que está aquí, non hai salido dentro dese proceso de transparencia. O anunciamos desde o principio, vamos a seguir facendo 489 postos de traballo supuseron, entre outras medidas que se tomaron neste plan, a execución da primeira fase e, ademais, cumplindo o compromiso que anunciamos desde o principio de respetar todos aqueles postos de traballo de carácter fixo e os que se accederá por un procedimento de libre concurrencia, mérito e capacidade. Quer decir que estes postos derivan na súa inmensa maioría de asistencias técnicas que non eran necesarias, o que se demostrou que dentro deste plan de racionalización se podía prescindir delas sin rebaixar en ningún caso a eficiencia do servicio, tamén de postos de traballo financiados con subvención dos que se acordou que se podía prescindir tamén sin baixar a eficiencia do servicio, e de amortizacións de alguna praza que nese momento non estaba coberta e que se podía realizar o traballo tamén igual sin disminuir, sino todo o contrario, a eficiencia do servicio. Esas son as cifras reales e iso, de aí se deriva unha parte de aforro, porque xa digo que non é a única. De eses 20 millóns tamén hai unha parte importante de aforro que ven de disminución do gasto corriente que supón a non existencia de organismos de administración institucional que, lóxicamente, estaba producindo, falamos de 4 organismos, un gasto corriente que a partir de non vai ter. Sí, e destes 489, cantos postos directivos, ou, digamos, postos de alta dirección? Pois non teño aquí a cifra exacta, pero se lle pode facilitar sin ningún problema. Teño aquí o desglose, xa digo, asistencias técnicas, a inmensa maioría, financiados con subvencións ou postos de carácter temporal que rematan cando remata o... Tamén hai postos directivos que se lle pode facilitar, non teño aquí eso. Sí, di que estas dúas fases supoñen o 75% dos entes da administración paralela, o outro 25% corresponde a entes que son